Moi boas noites a todos que ainda non nos vira. Pois aquí me teñen preparada para falar dunha fecha que pouquiño a pouquiño se está achegando. Non é o Nadal, pero si son os carnavales. E quero que me conte aquí Milagros, aquí Galicia enteira, moi boas Milagros. Boas. Quero que me conte como son os carnavales en San Cosme, porque parece que hai moitísima marcha, na que teño moitísimo que ver a charanga, os macanudos e a comparsa con xeito, que por certo ti és integrante de a charanga da comparsa con xeito. Sempre me confundo, por eso quero que me expliques en primeiro lugar que diferencia entre charanga e comparsa, para que non me líe máis. Bueno, pois a única diferencia que hai é que a comparsa dicen que debe levar instrumentos e a charanga non, turutas e, bueno, pode leválos igual, pero máis naturales. Ajá. E hai moito movidón de carnaval en San Cosme? Sí, bastante, a xente moi animada e despois sálese concursar a Foz, a Ribadeo, a varios sitios. E hai que decir que os macanudos, pois casi sempre acadaron o primer premio. Xesús, pois noraboa a todos os integrantes de Macanudos que quedaron por alá por San Cosme. Bueno, pois que che parece si amosamos a toda a Galicia enteira polo menos 5 modelos dos 5 últimos anos do que mostrachedes por aí polos carnavales de San Cosme. Paréceche ben? Pois vamos a pedir un pouquiño de música a comparsa con xeito e adiante a charanga os Macanudos. Música, maestro! Bueno, en principio, Milagros, os vexo a todos como moi espectaculares, tanto os con xeito como os Macanudos. Quero que, en primeiro lugar, me comente vostede ese disfraz do ano 90. O sombreiro algo me sona, pero vamos a ver. Pois está baseado no vestir colombiano e reforzado con pompos para darlle a alegría propia do carnaval. Bueno, eso supoño que será unha constante durante todos os anos, que sexa un disfraz bastante vistoso, non? Sí, e colorista. sobre todo colorido. Moi ben, pois pasemos, se lle parece a vostede, o disfraz do ano 91. É unha mezcla do folclore cordobés e galego. Anda, que mezcla. E enriquecido tamén con colores vivos para resaltalo. Outra cousa que supoño que terán que ter os disfraces será capacidade para que a xente baile tranquilamente, ou seja, que non lle tire da sisa, que non lle estorbe o tiro, ni nada deso, non? Por suposto. Se xa cómodo. Disfraz do ano 92. Pois eses están máis ben... Están guapísimos, en primeiro lugar. Están basados na esencia árabe e, sobre todo, con os turbantes e os collares de perlas como tiñan os árabes tenen neste tempo. Non lles cae nada, ninguna pluma por aí non van derrochando por ali, non? Nada, non verde nada. Nada, eso, ten vindo de haber disfrutado moito ese carnaval. Ano, se non me que esquenzo, ano 93. Ese está con moito colorido e basado nunha fantasía infantil, máis ben. Ajá, porque hasta agora creo que tiñamos recorrido gran parte da xeografía mundial, agora xa nos dedicamos máis que nada aos rapaces, os nenos, non? Sí. Finalmente, e non por isto menos vistoso e menos maravilloso, ano 94. Pois o ano 94 foi un cambio radical e mezclouse o resultado do tradicional e o moderno. Ajá, pois están estupendos. Quen normalmente deseña estes atuendos? Eles mesmos ou teñen algún deseñador ou deseñadora do reino carnavalero? No, estes están deseñados entre todos. Ajá. Todos aportan a idea.
Pois que E ben aí os resultados. que ben que o tedes que pasar milagros en San Cosme durante o entroido. Bueno, pois, se che parece a ti, se lles parece os macanudos e os con xeito, pois vamos despedir, ademais, que con un forte aplauso, cunha ráfaga tremenda para que se marchen hasta o entroido a comparsa os macanudos e a, no, ao revés, a cacharanga os macanudos e a comparsa con xeito.